O 23 de abril é un día especial, tanto para o lector como para as librarías. É o Día Internacional do Libro, un día onde as 13 librarías da cidade festexarán con agasallos, descontos e sorpresas, todo para a cidadanía. Entón, o 23, como ben decimos, vaise facer unha serie de actividades dentro das propias librerías, dentro da contacontos, presentación de libros, sorpresas variadas, vai haber descontos na compra de libros, como mínimo dun 10%, e se coloca un plano para que a xente saiba exactamente onde están todas as librerías, porque hai librerías que son tradicionais, que todo o mundo sabe onde está, pero, por sorte, en Pontevedra están abrindo novas librerías, debe de ser o lugar, antes o comentábamos, o lugar de Galiza, onde en lugar de pechar librerías, están abrindo librerías. É importante contar con este tipo de eventos para que a xente vai a mergullarse no mundo da literatura, no mundo dos libros, e tamén se informe e se deixe aconsellar polos grandes sabedores que son os traballadores destas librarías. E, ademais, pois, visibilizar o sector, a potencia deste sector comercial que, como digo, aquí na cidade está tendo pois unha importante pulo. Aviones de papel, Cao, Clip, Cronopios, Delectum, El Pueblo, Escolma, Espazo Lector Nobel, La Nube de Papel, Metáfora, Pataca Frita, Paz e Seijas celebrarán neste 23 de abril o Día Internacional do Libro e que Pontevedra continúa sendo unha das poucas cidades galegas onde en vez de pechar librarías continúa abríndose pro cidadán.